Atopámonos no escenario dos feitos. O que ven é unha pegada deses ladróns que che entraron, Luís, o sábado de madrugada. Sí, foi unha pisada aí, estuvo a mañá científica, como hai cae aí un polilla dos paus e eso, quedou aí grabado. O indicador que queda, estamos nunha das adegas, foron dúas as vítimas dos amigos do Alleo o sábado, vemos que as botellas non chas tocaron, non? Faltache algo? Faltan dúas bombillas de aquí que foron quitar. Levaronche dúas lámpadas, dúas bombillas. Dúas bombillas, sí, que traño un generador aí, para cando vimos, ya ves, aquela deli deixarona. Nunca sufriras, no teu caso, ningún asalto aquí. Aquí os veciños, sí, xa colleron bastante. Aquí intentaron con unha pata de cabra, e aquí tamén, hasta que forzaron a cerradura. Fuches o único? No, hai outra bodega aquí arriba, e outras 4 aí para diante. Vaga de roubos no Sabiñao. O Sabiñao. Viña a mañá aquí á Puda, vin a cancela, vin que lle faltaba o candado, que non había candado, dixe, pero eu, o último día que viñen, deixei na cerrada, a chirma non está o candado, e chego aquí e xa me encontro con isto. Vostedes agora que o ven na casa, se o ven así con cambio de cor, é porque vostedes xa sufrira outro roubo hai algún tempo. Sí, E agora chove sobre mollado. Chove sobre o mollado outra vez. Podemos entrar? Poden, nin levaron loza, nin levaron ninguna cousa. Non lle falta nada a vostede. Que eu sepa nada. A que cree que viñan buscando entón? Eu creo que viñan buscando algún generador ou cobre. Que foi o que sí que faltou nalgunha das outras adegas roubadas. Sí. Porque falamos de dúas hoxe, pero foron como unha media dúcia nesta ocasión. Foron unha media dúcia de adegas. Hai algo no que sí que nos preguntamos, é unha zona de relativamente difícil acceso, pode ser xente que coñeza a zona? Non digo nada, probablemente que seña alguén que se conozca ben a zona. Probablemente. De ánimo como estamos? Ben. De ánimo, estamos ben. Pero son cousas que fastidian, que agora teño que arreglar a porta, teño que ir traer un carpinteiro, deixar tal, e agora de aquí para diante, vou a deixar aberta, que non volvo a cerrar máis a porta, porque senón teño que estar sempre arreglando na porta. Ninguén no